Hola, veciños e veciñas de Traspazos, que tal? Benvidos a este pabellón. Pa que non digades que neste concello estamos la rañando, hoxe traemos unha actividade, unha demostración da mellor fritideira do aire a un precio especial para Traspazos. Xa sei o que estades pensando. A alcaldesa montou este chiringuito todo para ela arrapañar tracatrá. Non estou arrapañando nada, nin hai pruebas de que estea arrapañando nada, vale? Con lo cual... Dicho esto, que pasen os técnicos. Grazas, alcaldesa, por este recibimento tan maravilloso nesta maravillosa vila de Carrión de los Condes. Isto é Traspazos. É que dixen, eu estou encantadísimo de estar en Traspazos. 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 Bueno, Traspazos. Eso. É disléxico. Maravillosa vila, maravillosa alcaldesa. Non o digo por peloteo, A alcaldesa nin trinca nada, nin hai probas de que trinque nada. Que público tan maravilloso, Escoitadesme ben? Se alguén non me escoita, que levanta a man. Arre, Dios. Oíme ben tú a min. Pero se acabo de dicir, se non me escoitas, levanta a mão. Eu estou dicindo se mal estou a min. Eu a ti si que te escoito, pero a ti a mí non me escoitas. Eu tamén. Se me estás oindo. Que si que te escoito. Pero eu a ti tamén. Entón, señora, pa que levanta a mão? Porque me dá gana. Señoras, señores, presentámoslle esa máquina que lles vai cambiar a vida. A Air Fryer Kitchen Buddy 2000. Acabaronse as longas horas na cociña para fritir unha costilleta. Verdade, chef? Así é, Rick. A Kitchen Buddy 2000 vai nos deixar tempo para gozar cos seres queridos ou incluso da familia. Perdona que cheguei tarde, perdona, alcaldesa. Eu non máis que un detalle, alcaldesa, eu estou a favor da súa legislatura a muerte. Ahora, pide para aquí, por favor. No, estou a tope con todo, pero si estas son as caras dos policías, como son as caras dos delincuentes? Buenas. ¡Ostras! Chegas tarde. Bueno, porque me liei no puxeo... A ver, home, a ver. Que tal, cariño? Joder, Xa vi que non dixexe unha frase ben. non fixe ningunha. Pero Como estás? Estou ben, pero por que chegas tarde? Porque puxen a alarma no móvil, pero non me sonou. Non che sonou ela porque non che sonou. Porque eu, a ver, poño a alarma no móvil, pero teño medo que se me quede sin batería e non me sona a alarma. Entonces, para que non se me quede sin batería, apago. Pois a verdade, non me convence. Claro, porque eu non me teño medo convence. que se me quede sin batería non sona a alarma, entonces apago. Pero notase como apagar, pois tampouco sona a alarma. Claro. Hai que ir un micrófono. Sí, hola, sí, e hola, va. Sí, ahora sí. Madre mía. Sí. Estás ben? Sí. Vale. Estaba vendo a Calleja ahora mismo. Vale. Vese moi ben desde aquí. Ahora, quen foi o flipado que lle puxo un micro de tombolera a Fran Cañotas? Como que fala, encima meteño un micro ese. Bueno, señoras, señores, unha pregunta, alcaldesa. Dígame. Son todos así no pueblo? Peor. Sí. Peor. Joder, Xa. este concelleiro, non? Se escoitaron o chef, Kitchen Buddy 2000 pode aforrar tempo na cociña para polo menos botar tempo cos seres queridos. Coitastes, Pepe? Coitastes? Sí. Unha fretideira, dice. Unha que? Freidora. Unha... Fritideira. Unha freideira. Freideira. Ah, unha Satisfyer desas.
satisfalle. Unha freidora de aire. Sí. Eu teño a Pepe e podoche dicir que desde que a teño melloroume moitísimo a vida. Ah, sí? Durmo moitísimo mellor. Joder. E hasta me mellorou o tema das varices. O sea, Sí. pois moi ben, E digo unha cousa, alcaldesa. Dígame, O do micrófono, chavales, e do traxe, non é o seu sobrinho. que sobrinho? Un sobrinho que tiña usted que este non era o que tiña unha tómbola. Eu non teño tómbola, tampouco timben tómbola. Que guai se ha llevado la mountain bike. Ah, non é. Ca Kitchen Buddy 2000, esas patacas fritidas que leva horas facer é un xogo de nenas. Más fácil non pode ser. Só temos que esperar 15 minutos. Vamos botar a pataca. Esta tamén, Por dentro, por favor. por dentro. Ole, ole. Nada máis. Hai que botarlle desodorante á pataca. Isto é aceite, cabaleiro. É aceite, cabaleiro. É aceite, María José, que Sí. ten que cheirar ese señor. Madre non mía. tens que botar aceite no sobaco, Jesús, ya se lle ve a pinta. Tú por que puñache vestido? A Kitchen Valley 2000 ten un prezo de 99,95 euros. Non podemos rebaixala, pero bueno. Hoxe, aquí, en especial, para a xente de tres pezas, Traspazos. traspazos, regalamos unha segunda máquina totalmente gratuita. Tú sí que chama a atención, María José. No, no, tú aí tranquilo, Quero dicir, 99 euros, dice que non pode rebaixar, pero regalan outra. Home, porque é unha atrapallada. Isto é curioso, Tate calado, que maquinitas é un gaña, eso é pa parvos. Hai que aproveitar Non que aproveita, esta non oferta é buenísima. Agora ou nunca. Vi por aí alguén interesado na Kitchen Valley 2000? Vala comprar? Eu creo que sí, Eu teño a Pepe. Tutela. Desde que a teño baixei 9 kilos comendo patacas fritas. Así. Non é broma isto, A base de comer patacas fritas baixou 9 A base de kilos. comer patacas fritas baixei 9 kilos. O meu home xa mexa dentro do váter ahora mismo. Pois sí que hai melloría, E todo gracias a Kitchen Golden. As Hitchens, sí, joder. Sí. Porque, señoras, señores, non pode ser mala, a segunda é regalada. Todo o mundo está falando da Kitchen Valley 2000. Señor, Kitchen Buddy. esta é unha oportunidade. Dame dúas. É dicir, dúas. Unha. Cóbrame unha e dame outra de regalo. Cóbrache dúas, se queres. No, que va, home. Que va, que nos faltaba. Eu se entrar a máquina, marcho. Marcho da casa, Pero por que non? Por cambio, por favor. É o máis emocionante que nos pasou desde que nos casamos. Ai, Dios mío. Por que lle cerras as portas á felicidade? Compremos a Eu non lle vexo moita cousa, Tranquilos, tranquilos todos, querido público, xente que está aquí en Tres Pezas, tranquilos. Traspazos. Moi tranquilos porque imos convencervos fritendo unhas boas pataquiñas. Adiante, chef. Patacas crúas. Patacas crúas. Sí. Un pouquiño de aceite. Sí. Sí. Sabías o que será eso? Esperamos 15 minutos. Dallo. Damos o botón on. On. Millor on. Que On, on. o que está ao lado. On. Esperamos 15 minutos e... Voilà! Un aplauso para a Kitchen Valley 2000 e o noso chef. En calquera caso, cabaleiro, non se preocupe. A máquina ven cun manual de instruccións para que vostede poida facer todo o que queira. Se quere facer unhas centolas, tamén podemos facelas. Churros con chocolate. Enséñame as segundas patacas que sacou, as que están fritidas. Estas. Pero non dixo usted que levaba 15 minutos fritir? 15 minutos para pasalos cos seus seres queridos, sí, señor. 15 minutos leva. Sí. 15 minutos. Pero non pasaron 15 minutos desde que as meteu aí. Bueno, a ver, aquí, a ver. Isto é unha... Este señor... Este é pardo. Fala aí. Quer dizer, dixo que tardaba 15 minutos e non pasaron os 15 minutos. Bueno, é que a ver, isto é unha demostración. Ten que entender que isto é unha demostración como na televisión. Vostede veo a voltas co prato ese programa, sí, non? Pois o que fan moitas veces é un cambiazo. Meten algo que está cru e de repente sai feito, como a Kitchen Valley 2000. Entendo que fan na televisión para non perder tempo. Na televisión dicen, entra por aquí, correcto, está feito. Correcto. Pero aquí non estaba na televisión. Bueno, a ver, canta máis máquinas se venda, mellor para todos.
Vamos a ver, aquí non estamos na televisión. Na televisión entendo que teñan presa. Pero aquí, porque presa temos un sábado ás 10 da mañá. Pa onde vamos ir? Queremos demostración. 15 minutos. Demostración. Eu quero ver os 15 minutos aí na máquina. Pero, Que non temos pa onde ir. Eso. 15 minutos. Veña. A fritir. no, pues Bueno, pues vamos coller as patacas. Aí. Vamos vas aí. meter as patacas. Presa temos Vamos nós, meter o varón dandy. Aí. E vamos a meter. E damos o botón on. E 15 minutos. E esperamos 15 minutos. Aí. Por moi ben, así me gusta. imos esperar de verdad. Home, razona ti con él. Madre mía. Falta moito. 14 minutos e medio. A ver, eu entendo que na televisión eviten estes tiempos muertos, pero nós aquí no pabellón do ayuntamiento. Aquí pon de carallo, vale. Home. Por favor. Eu entendo que na televisión isto é pesadísimo. Va a estar 15 minutos de Aí. televisión. Home. Entón, quando queres ver? Sería aburridísimo. E usted como se enamorou dela? Eu nada. A vida foi un matrimonio por Claro. conveniencia. Va, por Dios. Nada máis. E chocai. Vaya dar o sono. É a vida. Canto falta? 13 minutos. Joder. Coste que pensei que iba a pasar máis rápido o tempo. Dúas como Vai esta. salir unha atrapallada igual. Non ves que pinta teñen os dous? A alcaldesa non, Home, falo falou por... a tacones. Falo por De outros dous, pintas. Canto queda? Eu que sei, pregúntalle el que é o que quer esperar. E dixe a mí. Está dormindo xa. Madre mía. Con... Nin no bulli teñen estas jornadas. Que animal. Mira, Cérreme eso, cérreme eso. Madre mía. Menudo animal, Este sketch non valía por Miguel, é que aí queren... madre mía, son algo marraos tamén, Ya tan malísimas, Sí, tan crúas. Que... Entrou Ustedes por... que vendían antes de vender isto? Que vendíamos antes. Coitar os japoneses desde cortar os zapatos. Ostras, vino a anunciar na televisión. Claro. Sale un tío con uns cuchillos japoneses e Claro. dice, corta un zapato. Claro. E que pasa? Non se Subo, vende? subo. No, o problema é que non se vende porque polo que sea a xente non quere cortar os zapatos. Pois eu... Que tontería. Pois eu cando vi o anuncio dos cuchillos ese, dixen eu, pois eu se quero cortar un zapato un día non teño un cuchillo para cortar o zapato. É o que ten. Pois é fundamental, ten un deses na casa. Ainda debemos ter algún no almacén. Diz que a partir da semana que ven que xa entra un frente frío, é frío, Sí, de verdad. 14 minutos despois. No! Señora, Listas? señora.
Tiña usted razón, ao final, que é moito tempo, 15 minutos. Pero bueno, vamos allá. Bueno, pues Mira, compadre. patacas fritidas. Tan un poquinho dente. Moito máis saudables e incluso atemperadas, a temperatura ambiente. As patacas están crudas. Bueno, a pataca tampouco requiere de fritir moito, eh? Claro, O que non requiere de fritir moito é a lubina. A pataca hai que fritila. Estas están crudas. Así é máis Pero que están saudable. crudas. Por eso adelgaza a alcaldesa. Quer dizer que non se fixeron, que están crudas. Bueno, algo pasará ca Kitchen Party 2000, non? Digo eu. Estaba sin enchufar.